Bueno, señora Carlos, agradecerle o seu interés polos centros educativos, en primeiro lugar. Igual que outros que tamén nos queixamos antes e non lle interesaba que tuveramos ¿Puedo continuar? Es que parece que no hicimos nada. No, no dices nada. ¿Puedo continuar? Gracias. Como ben adiantaba a alcaldesa, as obras maiores se van a facer con cargos proxectos da Diputación e as obras pequenas e de mantemento se van a facer co persoal de servicios como se viña facendo ata agora. O plan de actuación nos centros educativos está coordinado con todos os directores dos centros, no que se especificou directamente que obras se van a cometer agora no mes de agosto e cales se van a cometer nos distintos períodos vacacionais. Hai obras maiores que non se poden iniciar agora en agosto polo tema de que o tempo non daría para executalas antes do inicio do curso. Por lo tanto, vai haber un diseño desas obras para executalas noutros períodos vacacionais e que non afecte a actividade educativa. En canto ás obras que se van a facer dende o Departamento de Obras e Servicios, como ben decía, limpeza de tellados, canaletas, xardíns, reparacións de parques, reparación de ventanas, electricidade, tema de revisión de caldeiras, que son o que estamos obligados o Concello, e a maiores, como ben lle dicen, hai unhas demandas por parte dos centros, como son pintado, como son cambio de algunhas estruturas, reforma de algunhas aulas, que tamén hai centros que tamén solicitan a reforma de algunhas aulas, que iso se vai facer esa actuación durante o mes de agosto. Pero, é unha actuación que está coordinada con os directores dos centros para ir un diseño en períodos vacacionais. Ora se vai facer unha parte da actuación, no período vacacional de Nadal se fará outra e no seguinte período se fará outra. De todos xeitos, se vostede quere saber cales son as demandas dos directores dos centros, eu creo que o concelleiro de ensino non tería ningún tipo de... Digo, pues quere telas actualizadas, digo, porque hubo algunhas modificacións nas prioridades, na relación de prioridades que establecían, hubo algunhas modificacións porque surgiron problemas novos en algún centro, porque, por exemplo, mentras o Colexio da Guía demandaba unha pista, se deron conta que a tubería que teñen é de ferro, cuestión que dentro de sanidade non está permitida, por iso se está xestionando o cambio da tubería. Digo, porque hubo na prioridade dos centros que establecían desde un principio, se detectaron algúns problemas e, polo tanto, se modificou esa prioridade por se queda neutralizada, e digo, nada máis.